Tamén quixera salientar o cartel das actividades que hai en Valdeorras. O Sinfeis acaba de rematar con un éxito increíble, Jorge mo confirmou, e tedes que ver que os mesmos artistas que están agora mesmo en Valdeorras triunfan en Santiago. O ano pasado estiveron de Rapas no Son da Estación e vos podo dicir que de Rapas competían con Portamérica en Portas e hubo un cheo absoluto na Cidade da Cultura. É un grupo de primeiro nivel que estivo ano pasado no Son da Estación, e este ano Carlos Ares, que por dicir en lenguaxe coloquial vai con cohete, un pepino, pois vai encantar. É un músico que canta en galego, ten unha canción que probablemente poida ser un himno do Xacobeo 27, porque é o Peregrino, é un temazo, e agora mesmo penso que está no seu mellor momento. Foi o artista que utilizamos para facer un pequeno concerto en Madrid, na sala de Oieslava, para que nos acompañou Jorge, para promover este programa dos concertos do Xacobeo, e a verdad que foi un espectáculo todo diferente da nai.